Ao longo dos séculos, Galicia desenvolveu unha identidade cultural propia que se reflicte nos seus valores e nas súas formas de expresión artística. A vitalidade dunha tradición cultural depende da súa capacidade para renovarse e seguir sendo útil. Esta é a orixe dun ambicioso proxecto. Trátase dunha innovadora iniciativa, única no mundo, que nace co obxectivo de preservar o rico patrimonio cultural de Galicia e de estreitar vínculos coas correntes culturais de vanguarda. A Cidade da Cultura de Galicia é un fito arquitectónico do novo milenio deseñado para fomentar o coñecemento e a creatividade contemporánea. Desde a antigüidade, as sociedades estableceron destinos cara aos que dirixir os seus pasos. A Cidade da Cultura de Galicia é un deles. O Camiño de Santiago, a ruta de peregrinación máis importante de Europa, segue a senda de estrelas que a Vía Láctea debuxa no ceo. Percorrendo ese itinerario, cada ano chegan a Santiago de Compostela millóns de viaxeiros, convertendo esta meta ancestral nun crisol de culturas. A súa beleza urbana e a súa importancia espiritual fixeron que a capital de Galicia fose declarada Patrimonio Cultural da Humanidade. Compostela naceu hai 12 séculos nun impresionante espazo natural. Desde entón, tanto a sobriedade do Renacemento como a maxestuosidade do Barroco atoparon aquí un magnífico lugar de expresión. A sorprendente riqueza arquitectónica de Santiago de Compostela nútrese do propio espírito da cidade, que sempre soubo adaptarse a cada momento histórico. En 1999, o prestixioso arquitecto Peter Eisenman trazou sobre o Monte Gaiás o itinerario das 5 rutas que conflúen na catedral. O superpoñer o casco medieval de Santiago sobre esta contorna privilexiada, Eisenman compuxo unha escenografía amable que se funde con naturalidade sobre o terreo. Os 6 edificios da Cidade da Cultura de Galicia configuran un espazo de excelencia para a reflexión, o debate e a acción. Con gran intelixencia plástica, Peter Eisenman deseñou un lugar de confluencia que contribuirá a responder aos desafíos da sociedade da información e o coñecemento. Debido á súa excepcional singularidade, o armonioso conxunto arquitectónico que conforman os 6 edificios trascende o concepto de centro cultural. A Biblioteca de Galicia
está destinada a preservar e difundir un valioso patrimonio bibliográfico, sonoro e audiovisual. Todos os documentos que axuden a preservar a memoria da comunidade serán custodiados no Arquivo de Galicia. Tras a espectacular fachada do Museo de Galicia, haberá un activo centro con vocación internacional no que terán cabida unha mostra permanente sobre o patrimonio artístico de Galicia e diversas exposicións temporais. O Teatro Obradoiro acollerá exhibicións de primeiro nivel no seu auditorio principal e ofrecerá espazos alternativos para a formación e para actividades de carácter experimental. O Centro de Arte Internacional fomentará as relacións artísticas contemporáneas entre Latinoamérica e Europa. A loxística da Cidade da Cultura de Galicia xestionarase desde o edificio de Servizos Centrais. Unha das características máis significativas da Cidade da Cultura de Galicia é a polivalencia das súas instalacións, adaptadas ás necesidades actuais e preparadas para afrontar os apaixonantes retos do futuro. Ademais da fascinante concepción orgánica do complexo, a versátil estructura da cidade permitirálle acoller todo tipo de actividades. Os lazos culturais que se establecerán coas principais institucións afíns converten a Cidade da Cultura de Galicia nun nexo con repercusión mundial. Sen dúbida, a Cidade da Cultura de Galicia será unha icona arquitectónica e unha referencia internacional no ámbito das artes e da cultura que contribuirá ao desenvolvemento económico e social de todo un país.